Nunha lancha de marín coa proa de Carballo. Nunha lancha de marín coa proa de Carballo. Catro rapaces da cuerda e ui ai ai, Ui ai ai, proa do mundo da ballo. O diseñadores non se vende. Expediente C.6.Q barra 1901 barra 07, Santiago de Compostela, 19 de febreiro de 2008. Estimado señor, a Consellería de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible persiste na súa actitude de non enviar a información solicitada en relación coa súa queixa. Ante iso, pola nosa banda, nos vimos obrigados a recordar de novo a citada Consellería o seu deber de colaborar ao rápido esclarecemento da situación que nos expón na súa queixa. Así recibamos o correspondente informe, poñerémonos de novo en contacto con vostede, dándolle conta da nosa actuación, e se é posible da resolución do seu problema. Lamentando o retraso comentado, saúdo atentamente o Valor do Pobo, Benigno López González. Bien, isto é unha mostra máis do que veño falando desde un principio, da incompetencia, do pasotismo e incluso ás veces rayando a chulería destes gobernantes. Polo tanto, que agora eles nos veñen tachando a nós de fascistas, de grupos itinerantes, de radicales, de independentistas radicales e de todo canto se lle ven a mente, creo que, xa digo, esta é unha mostra. Temos máis, pero por prudencia, según os nosos abogados, nos din que non as hagamos públicas. Voy a comprar a filla do cachirulo. Mala chispa de goma, mala chispa de trague, ay ay ay. Mala chispa de goma, mala chispa de trague.